As familias con baixos ingresos poderán beneficiarse dunha axuda autonómica que complementa o bono social eléctrico deseñado polo Goberno central. Deste xeito, os fogares máis vulnerables poderían chegar a non pagar nada pola luz. O 50% corre a cargo da Xunta, o 40% do bono social e hai un 10% que o fai a propia comercializadora. En total, ese 50-50 é o 100%. Para casos de exclusión complicados, pois o que chamamos pobreza enerxética, non? Eses supostos están cubertos con esas axudas. Son considerados consumidores vulnerables as familias numerosas, os pensionistas con prestacións mínimas e os fogares con rendas moi baixas. Os solicitantes teñen que presentar un informe dos servicios sociais que acredite a súa situación. Unha vez concedida a axuda, o desconto faise directamente na factura da suministradora. Bueno, fundamentalmente o que temos que ter é un certificado dos servicios sociais do Concello, que tamén están hoxe convocados, que acrediten que esa familia está nunha situación non só de rentas baixas, senón tamén pois de unha situación por número de persoas que integran esa familia, por, digamos, situación de risco de exclusión, por chamalo así, da que sona un pouco regular. A verdade é que o que hai é un certificado que di que esas persoas pois teñen unha maior necesidade que outras. Para informar sobre estas axudas, a Consellería de Economía está a realizar encontros naquelas ONGs que traballan con colectivos vulnerables. Os voluntarios, os axentes sociais xogan un papel fundamental. Por eso estas charlas, por eso estes encontros e sobre todo por eso nos poñemos a súa disposición para que calquera dúbida que teña na tramitación ou calquer, por exemplo, denegación que poida existir, pois que teñan un teléfono que chamar, unha cara que xa teñan de contacto, un móvil, para que automáticamente o sistema se poña en funcionamento e non haya problemas. Na actualidade xa están tramitadas unhas 500 axudas.